Queremos vos presentar un calendario solidario que levamos a cabo na Escola Infantil Violonchelo Blues en Bertamiráns. Surdiu esta idea basicamente porque como na sociedade actual a crise medra a diario, nos pareceu unha idea interesante para máis nestas datas tan especiais. Entón, dende dirección nos pusemos en contacto con don José Pita, do Banco Infantil de Alimentos de Santiago de Compostela, e lle pareceu unha idea moi adecuada e nos apoiou dende o primeiro momento. A ver, nenos, que temos aquí? Que chegou por fin? O calendario solidario da Escola Violonchelo Blues. O noso calendario. De Violonchelo Blues, Inés. E para que este calendario? É para os nenos que non teñen tantas cousiñas como nós, verdad? Imos a axudarlles para que este Nadal teñan tantas cousas como nós. Cando falamos co Banco Infantil de Alimentos, comunicáronos que eles non aceptan as doacións os cartos do... Entón, o que nos imos a facer é investir a cantidade que recademos en elementos de primeira necesidade, especialmente para nos primeiros anos da infancia, que son cos que nos traballamos. Esa é a idea de destinar os fondos que consigamos ca venta dos calendarios. Os elementos de primeira necesidade ao que nos estamos referindo son pañais, leite de continuación, biberóns, un pouquiño esa é a idea. ¿Y qué vamos a hacer con este calendario? ¿Qué vamos a hacer? Vamos a recoger dinero. Dinero. ¿Para comprar? ¿Mucha? Mucho. Para todos los niños. Sí. ¿Y qué le quieres decir a los niños? Diles tú a los niños qué les quieres decir. ¿Feliz? ¡Navidad! Cada mes leva os nosos protagonistas principais, que son os nosos nenos, como non, e un pouquiño facer mención de que nós estamos presentes para colaborar e axudar no que poidamos aos nenos máis necesitados, lóxicamente, para que poidan ter a oportunidade de pasar un Nadal como que os nosos nenos van pasar. Para o noso alumnado en xeral, aínda que estemos pensando que son moi pequeniños, porque realmente teñen de 0 a 3 anos, aínda que tamén temos alumnados de 3 a 6, pois están moi ilusionados co proxecto porque se lles explicou, eles coñecen cal é o verdadeiro significado deste calendario, todos saben que, da súa maneira explícanos que é para conseguir comprar alimentos e pataquiñas, nos dicen algúns, e arroz e demais. Eles educamos a diario en valores, iso é moi importante para nós. Eles son coñecedores da finalidade do calendario. Para comprar zapatiños. Arroz, leitiño. Dende aquí queremos mostrar o noso especial agradecemento aos establecementos colaboradores neste proxecto, que consideramos que ten un fin moi especial, para nós moito valor, e para eles así consideraron tamén, de aí que puseron o seu graniño de area e nos van a permitir que os calendarios cheguen máis familias que simplemente as que da Escola Infantil Violonchelo Blues. Bom, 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 súa nai que lle quería chuchua, chuchua, axiña. Todo aquel que queira colaborar connosco poderá facelo ou ben achegándose á nosa escola, a Escola Infantil Violonchelo Blues, ou ben achegándose a calquera dos establecementos colaboradores que son uns cantos, e estamos dispostos e abertos a que todo aquel que queira participar poida, fixemos 500 calendarios. O prezo son 10 euros, xa o comentamos de antemán, e agardamos que poidan, que todo o mundo se anime e polo menos faga un pequeniño esforzo pensando nos menos favorecidos. Ata violonchelo en avión, bom, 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 chuchua.